O Concello de Carballedo acollerá proximamente unha exposición didáctica que aposta pola preservación do medio natural. As portas a ela estarán abertas do 12 ao 16 deste mes de novembro, no Salón de Actos do propio Concello. O título xa o di todo: Galicia conservando a natureza. A dita exposición realízase en colaboración coa Dirección Xeral de Conservación da Natureza da Consellería de Medio Ambiente e, como digo, vai estar do 12 ao 16 aquí en Carballedo. É unha exposición aberta a todos os públicos, totalmente gratuita, e pode vir pois todos os veciños e veciñas que desexen vela. Estará aberta en horario de 9 a 2 do mediodía, todos os días, esos 5 días. A exposición constará de 21 paneis gráficos a través dos que se pretende dar a coñecer os diferentes espazos naturais que están protexidos en Galicia. A Serra do Xurés, o Parque Natural das Fragas do Eume, etc. Un pouco o que se pretende con esta exposición é concienciar a poboación sobre a importancia da súa conservación, non? Isto apoiarase, ademais de nos paneis gráficos, nunha proxección audiovisual e incluso nunha charla. Un dos días da exposición, en concreto vai a ser o venres, vamos a contar con un monitor que nos vai facer unha explicación pormenorizada dos diferentes paneis que compoñen a exposición. Aproveitando a visita do monitor, durante o venres tamén se achegarán os máis cativos. Vamos a ter, en concreto, 2 grupos de rapaces de aquí do colexio, do CEIP da Barrela, que van a vir a visitar a exposición. Pero, bueno, pode vir calquer persoa de maneira individual ou tamén grupos. Se houbese algún outro grupo que estivese interesado en vir, pois, con poñerse en contacto con nós, co Concello, pois non habría problema ningún.